Hola, bos días a todos e todas. Bos días, como sempre, a Ribeira. E perdonade hoxe que por cuestións técnicas pois vamos a emitir máis tarde do que é habitual, pero vamos a dar contas como sempre. A primeira é que a Policía Local onte, pois menos mal, non tiña que facer ningunha denuncia, si tuvo que facer un requerimiento. Por outra parte, decir que estamos traballando para esas dúas primeiras fases da desescalada, o que é que certos comercios con cita previa pois podan abrir, e o que feito de que podan abrir xa a partir do día 11, polo tanto estámonos facendo con pantallas faciales e con mamparas para poder facilitar, así como mascarillas ao noso comercio, non? Por outra parte, continuamos co reparto de mascarillas, ahora xa estamos por barrios periféricos de Ribeira, xa se concluía na zona de Deán, Fondevila, ahora estábamos polo Touro, pero Ribeira non é unha tarefa fácil a pesar da cantidad de voluntarios que temos, polo tanto, espero que a mediados da semana que vén pois puderamos ter finalizado o que é o reparto ao final de máis de 30.000 mascarillas por todo o noso concello, así que pido paciencia porque realmente é un traballo que non é fácil. Pero hoxe o que si vemos a anunciar, eu creo que é o gran plan de formación de o concello, pero eu diría o gran plan de formación de todo Barbanza. Por primeira vez na historia creo que se fai un plan ambicioso en todos os sentidos de formación para este concello, pero que, como antes decía, non ten parangón en todo o que se leva feito en esta comarca e diría que prácticamente en toda a provincia en tanto esforzo, en tanto número de cursos, na calidad dos mismos e na gratuidade dos mismos. Porque hoxe xa podo anunciar que mañán día 1 a partir das 0 horas xa estará a posibilidade de inscribirse gratuitamente 1000 ribeirenses nos cursos que vamos a ofertar. 88 cursos diferentes, 20 materias diferentes, nas que un poderá realizado durante 3 meses online as 24 horas do día. Para que un poda ter toda a información completa, para que se poda inscribir, ten que acudir á página www.ribeira.academy acabado con Y. Polo tanto, temos unha posibilidad importante de facer cursos que van desde as 210 horas a cursos de 10 horas. Cursos de cantidad de modalidades que eu creo que veñen a servir precisamente a todo este sector que ahora está no paro, porque a pretensión é que cando acabe isto teñamos a posibilidade de estar máis formados, de que o noso negocio esté máis preparado e que calquer turbulencia sanitaria como a que ahora nos está afectando, pois que o comercio sea quen de ter outras posibilidades que ahora non ten para subsistir. Polo tanto, volvo a repetir que teñen a posibilidade de apuntarse con solo dous requisitos: estar empadronados en Ribeira e ser maior dos 16 anos. Vou a ler simplemente o que son a posibilidade de inscribirse en eses 88 cursos, pero tan solo vou a nomear as, digamos, modalidades. Hai dous cursos de actividades deportivas, hai un curso de medio ambiente, hai xestión comercial e marketing, hai administración de empresas, tamén con aproximadamente outros 10 cursos diferentes, logística con 2, saúde e nutrición con 5, turismo con 1, industrias químicas con 1, xestión de residuos con 2, sistemas e bases de datos con 7, en idiomas temos aproximadamente 10, en diseño 4, en limpieza tamén 9 cursos, industria alimentaria pois temos 5, en sanidade temos outros 5, en prevención e igualdad temos 3, en energía temos 2, en digitalización e teletraballo temos 3, en ofimática temos 5. Polo tanto, entre todas esas 20 materias, volvo a repetir, 81 cursos diferentes. E, polo tanto, esa é a posibilidad que lle ofrecemos a todos os ribeirenses e espero que sepan aproveitar. Polo demais, acabamos como sempre cos vídeos, con un ribeirense profesor na universidade en Pontevedra, no que é a Universidade de Actividades Físicas. Que ademais agora está no estranxeiro, antes estuvo no CSKA, ahora no Rostov en Rusia, a Luis Casais. Por outra parte, dentro dos vídeos temos unha doutora que ejerce en estos momentos na Coruña, unha doutora que é investigadora, que é nativa do concello veciño de Porto do Son, a doutora María Dolores Mayán Santos. E por último temos un ciclista que na súa última etapa deportiva militou no que é o Kelme Xacobeo, que alegrou as Voltas Ciclistas a España, quedando de segundo en varias destas edicións que se celebraron, Anselmo Fuertes. Espero que lle guste, como sempre, a colaboración de estas persoas que tan amable e desinteresadamente colaboran ca nosa campaña, e non teño máis que decir, o que sempre vos digo: ánimo Ribeira, estámoslo superando, sigamos así, entre todos vámoslo a conseguir, arriba Ribeira, ánimo Ribeira, que o estamos facendo como esperamos de vos. Ánimo Ribeira. Hablo desde el sur de Rusia, desde una ciudad que se llama Rostov. Estamos en la misma situación que todos vosotros, confinados en casa, haciendo este esfuerzo para que entre todos podamos vencer a este virus y volver a la normalidad cuanto antes. Agradeceros el esfuerzo que estáis haciendo y que continuemos todos así hasta que podamos salir adelante sin riesgo. Hola, vecinos y vecinas de Ribeira. Desde A Coruña os queremos enviar un mensaje de ánimo. Lo hemos hecho muy bien y ahora no podemos relajarnos. Quédate en casa. Y a aquellos que tengáis que salir, por favor, hacedlo con mucha precaución, manteniendo la distancia entre personas de al menos 2 metros, utilizando mascarillas siempre que sea posible, intentando no tocar la cara y sobre todo lavar las manos varias veces al día con agua y con jabón. Nosotros desde aquí, desde A Coruña, tenemos muchísimas ganas de abrazar a nuestros amigos y amigas de Ribeira, a los abuelos, a las tías y a Julia. Pero ahora lo que toca es evitar la transmisión de este coronavirus. Por lo tanto, quédate en casa. Mientras, paciencia y sobre todo tengamos esperanza en la ciencia. Desde la ciencia se está haciendo un esfuerzo enorme, tanto a nivel nacional como internacional. Varios grupos de investigación están intentando desarrollar una vacuna segura y eficaz. Por lo tanto, tengamos paciencia, confiemos en la ciencia y mucho ánimo a todos. Como decimos aquí en Galicia, nunca choveu que non escampara. Por lo tanto, besos, ánimos y un abrazo. Hola, vecinos de Ribeira y amigos de Palmela. Soy Anselmo Fuertes, ciclista profesional durante 10 años, uno de ellos en Kelme Xacobeo. Vuestro alcalde Manuel Ruiz me ha pedido que os envíe un mensaje para poder ganar esta carrera. Quédate en casa. Está siendo muy duro, pero es la única forma de vencer. Un abrazo y mucha fuerza. Ola, amigos. O temporal vai amainando. Moita forza. Xuntos vámolo conseguir. Ánimo.